Mal partido da SD Chantada o pasado domingo contra o Bertamiráns no Sangoñedo. Os de Carolo non estuveron nada ben e froito delo viuse un partido case sen ocasións na primeira metade e con poucas na segunda, onde abondaron máis as do equipo visitante despois da expulsión de Ales no minuto 70. O final chegouse cun empate e a SD sumou un punto gracias unha vez máis a Óscar Méndez, que logrou a igualada no 60, acadando o seu noveno gol da tempada e seguindo unha semana máis pichichi da competición, seguido de cadete con 8 dianas. Para Carolo foi un resultado xusto. Sí, a verdad que merecer o resultado, merecer máis, penso que non, pero bueno, eles tampouco mereceron máis, e para min o resultado sí foi xusto, non? O Chantada queda así do oitavo con 28 puntos, a 6 postos da promoción e a 10 do ascenso directo. O próximo encontro que dará por finalizada a primeira volta será a domicilio contra o Ribadeu. Un partido difícil xa que os da Mariña están en postos de descenso directo. Sí, temos que pensar que xa estamos na mitade e todos queren empezar xa a salir daí abaixo, non? Entón, para min é un partido máis moi complicado, eles queren salir daí, nós temos que seguir sumando para estar arriba e vai ser un partido igual que se fora calquera outro, non? Bueno, a partir de agora xa empeza isto de que xa nos pode fallar, non? Non, nós por sorte por agora si podemos, temos marxen de fallo, non? Pero bueno, unha vez que estamos aquí nesta octava posición, o bonito é seguir escalando e ver se nos metemos polo menos entre os oito, se quedamos entre os oito ou seis primeiros, non? Un sexto posto, por exemplo, non? Bueno, como tes o plantel? Tes a xente operativa toda? Seguimos tendo Alberto e Duda, Lois baixa, Charlie penso que ainda é baixa, está tamén Cañón, un pouco de Duda, non? A ver si en cuestión de dúas semanas temos xa o equipo completo para competir todos, non? Bueno, que tal os que están xugando do B que soben co primeiro equipo? Ben, están tendo unha actitude boa, tanto nos adestramentos como no pouco que están xogando. E bueno, este é o Chantada, é o que temos que seguir, non? Sacando rapaces de abaixo e manter o bloque que temos arriba, non? A ese de Chantada tamén empata en goles, xa que leva 28 marcados por outros tantos encaixados.